El centro comercial Abierto Valenzá pone en marcha hasta el próximo día 14 la campaña Namorados Donoso comercio. Bueno, pois pues, motivo da campaña de Namorados, eh fixemos eh, vamos facer unha campaña de unos rascas que vamos a entregar con cada con cada compra, eh vai a haber rascas, evidentemente que non sean premiados, pero bueno, cada cada establecemento participante pues, colabora cunha cunha aportación para este rascas cun premio. O objetivo é, bueno, fomentar o comercio local, dado que, bueno, isto sona reiterativo, pero sí que está sufrindo moito a situación económica. Eh, bueno, un pouco que a xente que merconda nos, colaborar uns cos outros, pois que un que merconda min reciba un premio de outra tenda, e eh, así, é eh, bueno, fomentar que, que a xente participa, que se move polo barrio. Tamén oi entregaban a Asociación Española contra o Cáncer de Ourense el cheque con lo recaudado gracias a la venta de rifas solidarias en Navidad Una cantidad de 1.100 euros.